Se todo sae segundo o previsto, a Corporación Municipal aprobará mañá en pleno o traslado do actual mercadiño ambulante dos martes dende a Avenida da Avellaneda á Avenida da Constitución. Daríase cumprimento así a unha bella demanda dos propios vendedores, que dende hai anos viñan solicitando o cambio. O rexedor mostrouse confiado en que a proposta vai adiante, xa que beneficia a todos. A intención é que o traslado se produza xa na terceira semana de decembro, antes do Nadal. O sitio xa é inamovible, na Avenida da Constitución, desde o cruce de Vimieiro hasta a rotonda de Banqueiro. Dábanos de plazo o primeiro e o segundo martes, pero bueno, como moito a ver se conseguimos telo o tercer martes, que creo, se non recordo mal, o día 17 de decembro. O que queremos é telo xa ali instalado antes da época navideña. Os trámites están en curso, efectivamente vai pasado mañán ao pleno, e non debería de haber ninguna sorpresa. Con ese traslado tamén estamos facendo actualizacións, todo relacionado que é o comercio. Estamos co pintado do parking público que está anexo á Plaza de Abastos. Empezaremos a darle tamén algún retoque á Plaza de Abastos e algunhas deficiencias que temos, e bueno, estamos traballando en ello para que en diciembre teñamos todo o que é o mercado de Abastos e o mercadillo pois funcionando a pleno rendimento. Ademais de melloras no actual parking soterrado do concello, o traslado levará tamén aparellado diversos cambios no estacionamento da zona próxima ao lugar no que se instalará un mercadiño. As chuvias destas semanas están retrasando os labores de pintado dos novos espazos, nos que se pretende instalar a zona azul. A ver se o tempo nos dá tregua e xa tamén marcar a zona ahora de estacionamiento, que vai moi acorde co tema do mercadillo. Pero bueno, polas condicións climatológicas que estamos tendo esta temporada, non é imposible. A ver se nos dá unha tregua estas semanas e empezamos co pintado da zona azul para o tema da hora nas inmediacións da nova situación do mercadillo.